Ola a todos e a todas. Vamos facer un pequeno resumen de como sería unha validación con XSD para intentar aclarar un pouquiño algunhas dúbidas que quedaron outro día. No material da unidade, xa sabedes, tedes un material de recurso complementario, tedes un material de ampliación que utilizaba no ensino presencial e vou a explicar unha serie de conceptos con ese material apoiándome da página de abrir llave, bueno, das de sempre. Se vemos o material ese de repaso, fainos unha primeira introdución de que é un esquema XML e por que aparece. Básicamente o XSDs, os esquemas XML ou os XSDs aparecen para complementar os DTDs. Os DTDs eran unha forma de validación XML, era moi básica. Co XSD pois ampliamos esas posibilidades de validación. Vamos aquí unha serie de ventaxas que ten a utilización de XSD respecto a DTDs, non vou parar moito, xa sabedes. XSD pois utiliza XML, vamos a poder definir o noso propio tipo de datos, vamos a poder decir en que orden veñen os elementos ou modificar os órdenes dos elementos, vamos a poder utilizar espacio de nombres, vamos a poder utilizar aquilo que falamos en clase das claves primarias e foráneas, pois aquí sí que van a ter sentido. Vamos aquí un pequeno dibuixo de como sería un ficheiro XSD básico, cos elementos, non interesa moito ese momento hasta ahora, ímolo vendo pouquinho a pouco. O máis importante agora, máis importante non, o primeiro que temos que ter en conta a hora de traballar con XSDs é como enlazamos o ficheiro XML cos XSDs. Aquí na documentación explicamos que hai varias formas de enlazalo, entonces o prioritario é que entendades que cando eu falo dun ficheiro XSD, os ficheiros XSD teñen que cumplir certas normas. As normas están publicadas normalmente un W3ORG e no noso caso pois as normas dos XSM esquemas son estas. Entón eu cando quero definir un ficheiro XSD, pois vamos a ter, primeiro que temos que facer é definir cal é a norma que vai a utilizar, que para nós vai sempre ser estándar, vai ser esta entrada que tedes aquí, e despois a partir de aí xa iría a definición do propio esquema. Non é só que teñamos que poñer isto no XSD. No XML temos que indicar tamén primeiro cal vai ser o noso ficheiro XSD co que queremos validar o noso ficheiro XML e a su vez tamén temos que indicar unhas normas. Por qué? Bueno, porque está feito así e está nos dicindo que os ficheiro XML, este ficheiro XML, elemento raíz, ten que cumprir as normas que temos aquí. As normas, isto se vades esta web, vai a especificar cales son as normas, tedelo aí, perdón, cal vai ser as normas que ten que cumprir un ficheiro XML para poder validarse con ficheiro XSD. Entón, iso é así, non hai máis que dar. É dicir, se temos un ficheiro gardería XML co que traballamos nestes apuntes do principio, o gardería ficheiro XML empezará ca sintaxis propia dun ficheiro XML e a partir de aí diremos, mira, a gardería cumple as normas que están nesta web, ten que ser sempre igual, e despois o ficheiro co que utilizamos para validalo sería esquema gardería.xsd. En gardería XSD definiríamos cal é o esquema do noso ficheiro XML e definiríamos cales son as normas que cumple o XSD. Isto é sempre estándar. De feito, se vamos ao XML copy e creamos un ficheiro novo, e lle digo que vai ser un ficheiro XSD, se buscamos por aquí a XSD, esquema XSD, simplemente co feito de crear o novo xa me crea unha estrutura de como sería, que a estrutura base dun ficheiro XSD. Xa vedes que xa me puxo a entrada inicial de calquera de todo o ficheiro XML, me pon despois que é un esquema, me pon as normas que estén, a norma dos XSDs, e despois aquí ponme un elemento que de momento non nos interesa moito, e xa me define a estrutura, mira, un elemento root, e dentro xa me vai definindo a estrutura dos elementos. Do mesmo xeito, se vou un exemplo xa feito un XML e quero validar con un ficheiro XSD, vedes que isto é un ficheiro XML, que o elemento principal é fichas, que está formado por unha ficha, despois aquí hai máis información de XML con distintos elementos, pero para decir que este elemento fichas se ten que validar con un ficheiro que se chama mostra2.xsd, nos poñemos esta estrutura. Enlazamos co ficheiro mostra2.xsd. A partir de aí, vai a ser todos os nosos ficheiros que traballemos van a ser todos así. As dúas primeiras líneas van a ser estándar e despois a terceira línea únicamente único que vai a falar é do noso ficheiro XSD. Tamén preguntastes outro día, ou preguntamos, por que poñemos XS na definición dos XSD. Cando eu definín un XSD, cando poñemos a norma esta, nós temos que poñer un alias. O alias é este valorciño que temos despois dos puntos, XS. A min dame igual o que poñades aquí. Normalmente ponse XS, XSD ou poñemos o que queiramos, pero iso vai a representar un alias. Un alias é
unha forma de decir, un alias, un espacio nombre, é unha forma de decir que todos estes elementos que temos aquí, xs, esquema, xs, element, xs, complex type, cumplen as normas indicadas por este alias, é dicir, as normas que temos aquí escritas. Co cal, para non ser transparente, poñede aquí o que vos queirades, pero se poñedes aquí o que vos queirades, aquí poñedes o que vos queirades, é dicir, sempre o mesmo. Vale. Unha vez non temos que entrar en máis detalles de complicarnos máis, porque aquí sí que nos meus apuntes sí que falan de espacios de nombres propios, de distintas cousas a maiores. Non me interesa a min de momento isto, entón esa parte podemos saltar. Para validar o XML co XSD chega co que vimos hasta ahora. Entón, unha vez que temos iso visto, nós o que tenemos que facer é definir os elementos que forman o meu XML. Vamos a ver un pequeno exemplo. Deixa de poñer aquí este mostrón, que como quería que estivese. Entón, se eu teño un ficheiro XML que está formado por distintos elementos e eu quero que isto cumpla, é dicir, que se valide con ficheiro XSD, terá que haber un ficheiro XSD que o valide, e eu neste ficheiro XSD parece que ten sentido decir que en algún momento terei que decir, vamos a pensar aquí, en algún momento terei que decir, mira, ten que vir un elemento fichas, vale, no XSD terei que dicir que hai un elemento fichas, xa miraremos agora como se fai. Depois terei que dicir que o elemento fichas dentro ten un elemento ficha, teremos que indicar se pode ter unha ou dúas fichas ou tres, ou ten que vir algún ou non ten que vir nada. A su vez terei que dicir que o elemento ficha ten un atributo, terei que definir os elementos que están dentro do elemento ficha. Entón, como se define eso? Bueno, pois o máis básico é primeiro empezar definindo como se definen elementos, e despois miraremos como se define un número, que sería neste caso un atributo. Entonces, unha vez que teñamos definidos os elementos e vexamos como se definen os atributos, teremos que ir un paso máis arriba, é dicir, non é o mismo definir este elemento edad, non vai ser o mismo que definir este elemento ficha. Por qué? Porque este elemento ficha, para empezar, ten un atributo, este elemento ficha, para empezar, ten outros elementos dentro. Entón, vai haber distintos niveles donde se van a definir cada un dos elementos. Xa sei que de momento non o vimos, pero isto sería a definición dun elemento nombre, isto sería a definición dun elemento edad, pero tamén ten que haber arriba un elemento ficha que, como vedes, é máis complexo que o de abaixo. Entonces, o que imos ver agora nos apuntes é como se definen esos elementos. Cando quero definir un elemento simple, é poñer xs, volvo a repetir, que é o alias que nos lle poñamos no noso ficheiro XSD. Se queremos chamarlle XSD, pois poñemos XSD. Para definir os elementos tan fácil como XS elemento, o nombre do elemento e o tipo de dato que forma ese elemento. Aquí estou definindo un elemento nome de tipo string. Isto significa que no XML que eu queira validar con este XSD, nese XML ten que vir un elemento nombre e ten que ser de tipo XSString. XSString vai a ser texto, números e letras. Vamos ver xa agora. Ou, se quero definir un elemento cidade, podo dicir que é tipo string e que por defecto ten o valor Vigo. Ou podo definir un elemento color de tipo string que ten o valor fijo blanco. Todo isto significa que no XML meu que eu queira validar ten que vir un elemento cidade e que se ti non me mandas información, por defecto vai a ser Vigo. Se ti me mandas información, ten que ser de tipo string a que ti me mandes. No de abaixo sería, ten que vir un elemento color, donde se ti me mandas, mandes ou non me mandes información, o valor dese elemento color vai a ser blanco. Entón estamos falando de tipos de dato. Que tipo de dato podemos definir nós no XML? Aquí é unha das ventaxas dos XSDs respecto de podemos filtrar. Podemos decir que é un tipo string, o sea, tedes aquí a definición carácteres, cadeas, un normalizado, un token, unha dirección web. Podemos decir que nun campo me ten que mandar unha dirección web. Un XS byte, pois son números desde o 125 máximo hasta o -2, números sin signo, pequenos, grandes, integer, distintos tipos de números, distintos doble, data. Podemos filtrar todos estes tipos de información. Nesta tabla vedes os tipos de datos que nos podemos definir e vedes exemplos de que códigos podrían validar con esa información. Poden ser un campo lóxico, etc. Unha vez que vimos os elementos, para repasar como se definen elementos, tamén podedes ir á página de abrir llave, cantos anuncios, donde tedes na página de elementos simples e tedes, pois mira, como se define un elemento, nombre, edad, tedes aquí exemplos feitos, como se define un elemento mes tipo string fijado a agosto. Tedes aquí definicións de elementos simples. Cando vedes estes exemplos de aquí, pois dinos ciudad, fecha, hora, tedes a solución de como definir un elemento ciudad, XS elemento name, estamos validando isto, XS elemento ciudad, tipo string, fecha de nacimiento tipo data. Vale, entón,
Se seguimos, o seguinte que teríamos que definir serían os atributos. Por qué? Porque nós nun XSD ou nun XML temos atributos. Entonces, o XS atributo. Con isto definimos un atributo. O mismo, poñemos un nombre, poñemos un tipo. Por exemplo, se eu quero definir un atributo número de expediente, con estes valores poñería XS atributo, o name número de expediente, e despois, que é un valor sin signo, neste caso un número sin signo. Os atributos poden ter valores por defecto ou un valor fixo. Se eu poño o atributo desta forma, estou definindo un atributo provincia, e non me toquen, bueno, igual que vimos en TD, números, letras, símbolos, por defecto Lugo, ou o valor fijo Lugo. Pode ser un atributo opcional ou pode ser un atributo requerido. Entón, hasta aquí o mismo, se vades ahora a página de abrir llave ou vades a página de Óscar Mestre ou vades aos meus apuntes hacia adiante, pois vedes como se definen atributos, tampouco non ten, é o mismo, vale? Que ese atributo, un nombre do atributo, un valor por defecto, un valor requerido, un valor opcional. Tedes aquí exemplos feitos de atributos. O tema é que agora xa vimos como definir dentro dun elemento, como se define un elemento, xa vimos como se define un atributo. O que pasa é que agora temos que ir un paso máis arriba. Que significa un paso máis arriba? Vale, eu xa sei definir este elemento nombre, xa vimos agora que para validar isto sería XS, element, name nombre, type, XS string, edad, pero agora temos que ir hacia arriba. Hacia arriba significa que este elemento é algo que vamos a chamar nós un elemento complexo. Cal é a diferencia entre este e este? Bueno, é varias. Este nin ten subelementos dentro, nin ten atributos, entonces este para nós vai ser un elemento simple, como os que estivemos definindo agora. Sin embargo, este para nós vai ser un elemento complexo. Por qué? Porque ten subelementos dentro e porque a maiores tamén ten atributos. Entón, nos apuntes estes o que nos está dicindo é que un elemento complexo é calquera elemento que teña ou atributos, se ten atributos é complexo. Se ten atributos e ten subelementos é complexo. Se ten subelementos solos é complexo. Entón, nós temos que definir cando un elemento é complexo. E a definición sería algo deste estilo. Mira, complex type, tipo de enderezo, e aquí aparece unha propiedade secuencia. Que significa isto? Se vamos ao exemplo que estou facendo agora e eu quero validar esta elemento ficha, vai a ser complexo, terei que dicir que é un elemento complexo, porque está formado por un atributo, é complexo porque ademais tamén está formado por ten dentro unha serie de subelementos, eu terei que indicar en que orden veñen estes elementos, porque ao mellor no meu XML ten que vir nombre, edad xubilación, ou ao mellor eu permito que algún destes non este, ou ao mellor permito que veñan en distinto orden. Entón, estamos definindo ficha, se vamos vendo o exemplo este, estou definindo a miña elemento ficha, pois eu vou dicir que é un tipo complexo. Vale, a ficha é complexo porque, bueno, é complexo porque ten, xa vos digo, ten atributos e a súa vez ten dentro subelementos. Entón, que estou dicindo aquí? Elemento, cando veña un tipo de enderezo vai a ser un elemento complexo que está formado por unha secuencia. Se eu digo secuencia, digo que dentro de tipo de enderezo ten que vir o elemento rúa, o elemento número, o elemento localidade e ademais teñen que vir nese orden. Entón, con esta propiedade secuencia, despois veremos que hai outras, con esta propiedade secuencia estou dicindo o orden no que teñen que vir os elementos de dentro, no que teñen que estar os elementos de dentro. Ten que vir tipo de enderezo, despois ten que vir dentro rúa, número e localidade. E aquí hai un atributo. Un elemento para validar algo deste estilo tamén vai ser un elemento complexo. Por qué? Porque ten atributos. Entonces eu poñería XS element name distancia, que vai ser un tipo complexo que está formado por un atributo unidade, está formado por un atributo valor. Entonces isto é un elemento complexo. Un elemento complexo tamén sería se eu quero validar un elemento, como vimos antes, que teña dentro outros. Por exemplo, nombre completo está formado por unha secuencia de nome, apelido 1 e apelido 2. Isto é un elemento complexo, porque ten dentro subelementos. Aparece aquí a maiores un operador, mínimas, ocurrencias. Ímolo ver máis adiante, pero isto significa que as mínimas ocurrencias que pode haber deste elemento son 0, o cal significa que este elemento pode non estar. Vamos ver que despois tamén hai max occurs, máximas ocurrencias, mínimas ocurrencias. Isto que significa que eu vou poder dicir cantas veces pode aparecer este elemento. Fixados que ten mínimas ocurrencias 0, significa que este elemento apelido 2 non ten por que estar. Eso significa que este XML validaría. Despois, seguindo tamén cos elementos estos, un elemento pode ser complexo. Fixadvos este elemento de aquí temos distancia, que se abre e se pecha, ten un atributo, co cal se é complexo, pero dentro non ten subelementos. Se estamos neste caso, se estamos validando un elemento
complexo, porque ten atributos, pero que dentro que non ten subelementos, é o que se chama un contenido simple, un simple content. Fixadevos a definición. Vou definir un elemento de distancia. É un elemento complexo? Sí, é complexo porque ten aquí un atributo. Ten un contido simple? Sí, porque non ten subelementos, só ten eso. E despois, aquí estou dicindo que tipo de información é, que vai ser un string, porque van a ser texto, que vou meter aquí a texto, e pois xa ten un atributo que estamos vendo antes, o atributo de unidade. Tamén temos elementos complexos que son mistura de todo. Mistura de todo é que pode ter texto e pode ter subelementos dentro. Fixadvos o que está facendo aquí. Primeiro, vamos ver o de abaixo. Temos unha carta, ten un texto, dentro ten un elemento que se abre e se pecha, sigue tendo texto, volve ter outro elemento que se abre e se pecha, ten texto, outro elemento, pois este é un elemento mixto. É dicir, o elemento carta é un tipo complexo. Complexo sí, porque ten dentro subelementos, pero que a maior de ser complexo, mixed true, é dicir, está mezclado. Mezclado significa que ten elementos dentro e tamén ten texto. Despois poñemos a secuencia. Por qué? Porque está formado por un elemento nome, que é o primeiro que aparece, despois ten que haber un elemento fillo, que é o segundo, despois un elemento número, que é o terceiro, un elemento data, que é o cuarto. Entón, vimos que hai distintas formas de definir uns elementos complexos. Se vamos ao exemplo, que o vamos a repasar despois, no meu caso, complex type, o ficha é complexo porque ten atributos e ten esta secuencia de elementos. Entón, eu que lle digo, mira, é unha secuencia, porque eu quero que veñan todos, e ademais veñen, vamos minimizar así para que se vexa máis pequeno, para que se vexa todo máis guai. Entonces, o elemento ficha que tedes aquí, está formado por unha secuencia de tres elementos, cales estos tres. Entonces, o elemento ficha é un tipo complexo, porque ten dentro elementos, que é unha secuencia, donde o primeiro elemento é un nombre, segundo elemento é edad, e o terceiro elemento é edad, xubilación. Estou mostrando esta orden, nombre, edad, xubilación. É complexo, insisto, porque cando os fixades aquí, ficha, dentro ten atributo e ten subelementos. Dentro dos complexos, pois é un dos básicos, onde simplemente é unha secuencia de elementos. Cando digo eso que é unha secuencia, podedes preguntarme vos, e se eu quixera permitir que me viñesen aquí en orden distinto, se eu cambio o orden deste, se o saco de aquí e o poño aquí abaixo, isto vai a validar? Pois tal como está, non vai a validar. Por qué? Porque eu no XSD estou dicindo que ten que ser unha secuencia. Podémolo facer de outra forma? Sí, podémolo facer de outra forma. Deixadme volver a desmontar o exemplo para atrás. Outra forma significa, podemos permitir que veñan en distinto orden? Sí, podemos permitir que veñan en distinto orden. Se eu poño choice, por exemplo, en vez de poñer xs2.secuencias e poño xs2.choice, o que me permite que escolla, que teño que escoller este é un elemento que teño, e este é o outro elemento. Xa sei que son tres xuntos, pero vos tedes que mirar o nivel ao que están os elementos. Unha das opcións que pode escoller é esta, choice para escoller, ou escollo isto, ou escollo isto de aquí abaixo. Isto de aquí abaixo é unha secuencia de nome, apelido 1, apelido 2. Que significa? Que se eu poño un XSD como este, significa que cando ti no XML me mandes o elemento persoa dentro pode traer ou ben un elemento alcume coa súa información ou ben estes tres elementos, porque, insisto, o nivel este é un elemento e este é outro conxunto de elementos, pero están ao mesmo nivel. Entonces, este conxunto representa que ten que vir o nome, o apelido 1 e o apelido 2, e isto representa que ten que vir o alcume, e choice representa que ten que vir unha das cousas. En vez de poñer choice e poñemos all, significa que poden vir no orden que me dé a gana e como queira. xs2.sol significa un if é o elemento así, se ven un if e despois ven un nombre valida, pero tamén ven valida se ven ao revés. Fixadevos que aquí que pon type nome completo, vale? E aquí abaixo xa o está utilizando. Vale, perfecto. Seguimos. Cando estamos vendo o exemplo este de secuencia, vamos a intentar ver agora o ejercicio este, antes de seguir para adiante. Fixadevos no que pasa. Cando vou aquí a mostra, vou a definir os elementos como vistes antes, vale? Estamos aquí ficheiro, teño unha fichas, teño ficha formado por estes elementos, entonces no XSD dime tes un elemento fichas que é complexo, vou minimizando todo para que o vexades por orden. É unha secuencia, por qué? Porque sí, é unha secuencia porque é unha secuencia de elementos ficha. Fichas é un conxunto de fichas, unha despois da outra, pois é unha secuencia de que? De elementos ficha. Max ocurrencias 2 significa que como moito me poden vir dúas fichas. Se eu, bueno, isto ahora mismo valida, se eu aquí
collo e lle digo máximas ocurrencias é unha, se fago isto, simplemente con que poña este valor que máximas ocurrencias é unha, cando agardo os cambios, cando vai a intentar validar, e me dicir que non. Por que? Vedes aquí que non me valida. Por que? Porque ten que ser máximo dúas. O sea, máximo dúas ou as que queira, pero se poño máximas dúas ocurrencias, e agardo, e agora vou a XML e xa me vai validar. Por que? Porque xa estou cumplindo eso. Entón, máximas ocurrencias e a ficha. Como está? Que tipo de dato é a ficha? Porque claro, estás dicindo que son varias fichas. A ficha vai a ser complexo, evidentemente é complexo porque ten un atributo, e evidentemente é complexo porque ten elementos dentro. E teremos que dar esta información. Fixadevos como está ahora a ficha. É un elemento complexo, vale? Vou minimizando todo. Un complexo que, pois, é unha secuencia de que, pois mira, é unha secuencia, vou minimizando todo. A ficha é unha secuencia dun nombre, dunha edad e unha edad de xubilación. A ficha é unha secuencia dun nombre, dunha edad e dunha edad de xubilación. O nombre é un tipo string, vale, o nombre é tipo string porque xa estou poñendo aquí, o nombre é tipo string, pero a min na edad interésame poñer algún filtro a maior, algunha condición a maiores, non é só poñer que me meta aí calquera número. Isto, vou cerrar isto que non. Vale, vou seguir porque se me desmontou aquí o que se me le copie, volvemos a poñer onde estamos. Estamos intentando explicar aquí este ficheiro de aquí, vale, e seguimos con él. Entonces, estamos dicindo que temos un elemento, que era un elemento, unha secuencia de elementos complexas, e temos a edad de xubilación. Entonces, o que estou indicando aquí é que o nombre é tipo string, tal como vistes antes, o nombre é tipo string porque simplemente, bueno, texto, e despois é o que vos estaba dicindo que na edad de xubilación que me interesa meter algunha filtro a maior, é dicir, quero que sean números, pero quero que bueno, unha edad que vaya entre 0 e 0 e certos valores. Entón, aquí defino o elemento nombre e aquí estou definindo o elemento edad xubilación. O edad xubilación, bueno, perdón, primeiro o elemento edad, fijámonos que digo que ese elemento name edad, estou intentando definir este elemento de aquí, edad, fixadvos que é un simple, un contenido simple porque non ten dentro nada, nin é un tipo complexo. Entonces, elemento edad, que é un tipo simple, vale? Simple porque non ten nada dentro, e fixadvos, vou desglosar, estou facendo aquí unha serie de restriccións sobre ese elemento edad. Se eu puxera solo xs elemento name edad type xs dos puntos integer con esta información de aquí, permitiríame que no valor edad que temos aquí pudese poñer calquera valor, pero eu non quero que poida poñer calquera valor, eu quero que os valores de edad vayan entre certos valores. Neste caso, defino un tipo simple, porque estou metendo unha restricción, metemos unha restricción, é dicir, queres todos os integer? Non, quero que dos integer, dos tipos de datos integer, me collas algúns cales. Un mínimo valor exclusivo, é dicir, o mínimo valor que non podes coller é un menos 1. Menos 1 é o máis pequeno que non podes coller, é dicir, podría empezar a edade en 0. E o máximo valor exclusivo que pode coller é o 131, é dicir, podría indicar valores hasta 130. Entón, fixadvos o que fago, estou definindo un elemento edad, non poño directamente o tipo de dato que é, como puxen arriba, simplemente defino o tipo de dato que temos abaixo. Esta parte da restricción sobre os valores tamén a tedes moi ben explicada na páxina de abrir llave. Se vamos á páxina de abrir llave, fálavos das distintas restriccións que podedes aplicarlle a uns elementos. En os meus apuntes tamén, vale? Hai unhas restriccións, tedes exemplos aí, sobre a longitud. A restricción é sobre certos valores, sobre os valores típicos que podemos coller, por exemplo, aquí un elemento mes, sobre os elementos mes, que eu lle digo que son tipo integer, que só me permita valores de 1 ou 12. E temos outro tipo de restriccións. Tedes aquí exemplos, eu vou seguir con meus apuntes e podes ir revisando eso. Entón, no que estamos facendo agora, estou definindo, fixadevos aquí, o tipo de información deste elemento de edad. E sigo, porque no meu XML puxen outro elemento a maior, esa edad de xubilación. E se vou a edad de xubilación que teña abaixo, vai ser a mesma sintaxe. Fixadevos o que pasa que a edad de xubilación, que é exactamente igual, donde defino un elemento de xubilación, digo que é un tipo simple, digo que é unha restricción sobre os integer. É evidente que se ve que estou repetindo moito código. É dicir, eu teño que, tal como fixen este exemplo, tanto a edad como a edad de xubilación cumplen as mesmas restriccións. Entón, estou repetindo código que non sería necesario repetir, que se podría, digamos, sacar a fora, como se fora en programación unha función fora. Eso aquí, como se define eso? Facer isto mesmo que estou facendo aquí sería definilo como se fora un tipo de dato. Eu creome o meu propio tipo de dato. Suelto un minuto isto, vou á teoría e volvo despois para aquí.
Entón, aquí, para iso ven a conto isto de como se pode definir esa información. Como podo definir eu, bueno, datos, restriccións ou o que queira. Aquí está intentando definir unha das formas que é definilo directamente como é o exemplo primeiro que vos estou poñendo agora, que é, pois mira, cando me mandes o enderezo principal vai ser unha secuencia destes tres elementos e definimos e xa estaría. É dicir, definímolo no momento, é o que está facendo o código este aquí. Cando poñemos o código este, o que está facendo aquí é, cando me fai falta, defino. E cando me fai falta, defino. Home, a parte mala é que eu teño que repetir o código varias veces. Facer isto mismo podríase facer, digamos, definindo un tipo de dato, que sería o que teño aquí no mostradores.xsd, que é exactamente o mismo que fixemos antes. Estamos con ficha, unha secuencia dun elemento nombre, un elemento tipo string, un elemento edad, e aquí non defino a información do elemento edad nin aquí. Simplemente digo que é un tipo de dato. É dicir, cando me mandes a edad, fichados que é exactamente o mesmo valor, cando me mandes a edad, información ten que ser deste tipo de datos. Cando me mandes a edad jubilación, ten que ser deste tipo de datos. Cerramos a secuencia, cerramos o atributo complejo. Esta parte que tedes aquí é a definición do meu XML. Fáltame definir quen sería este tipo de dato. Entonces eu estou creando o meu propio tipo de dato. Como creo? Aquí abaixo. Podo definir un tipo simple neste caso porque simplemente é un número, é dicir, non é podría ser aquí xa veremos exemplos onde o tipo de dato que creas é unha cousa complexa. Non, eu fago un dos simples, que simplemente é para representar a edad, un valor entre -1 e 31. Defino un tipo de dato, name, creo o meu propio tipo de dato, restricción, integer, é o mismo de antes, só que o saquei afora. A ventaxa desto é que só escribo este código unha vez e podo facer referencia a él ás veces que me dé a gana. Isto simplemente se vou a ficheiro 1 en vez de poñer mostra 1, se lle poño mostra 2 para que me valide co ficheiro mostra2.xsd, probamos a validación, vai a validar. Isto na teoría é o que está explicando aquí. Podemos definir tipos anónimos ou como queramos chamar de aquí, que é a información, bueno, como o primeiro caso que vimos, ou podemoslo facer traballando con tipo de datos. Aquí defino un elemento, name enderezo, type tipo de enderezo, e aquí abaixo, donde sea, definiría o tipo de enderezo, ca súa información, exactamente a mesma que se o fixera a continuación, só que así podo reaproveitar isto varias veces. Hai outra forma máis de facelo que empregando referencias. É moi parecida a esta, non me paro con ela porque a min a que máis me interesa esta de aquí. A de abaixo podedela utilizar, non ten problemas, exactamente o mesmo, define un elemento enderezos, que é unha secuencia, en vez de poñer type, digo que fai referencia a un elemento de abaixo, e aquí definimos o elemento. Se avanzamos un poquinho máis nestes apuntes, temos multiplicidade, que xa comentei antes un minutiño. A multiplicidade é, como vedes aquí, xa vimos antes, podemos meter un atributo mínimas ocorrencias ou max ocorrencias. Mínimas ocorrencias 0 significa, por exemplo, neste caso, que o elemento de observacións pode non estar. Se puxera máximas ocorrencias 5, pois son as máximas ocorrencias que pode vir. Cando poñemos, como estaba no exemplo este, tiñamos un máximas ocorrencias un both, tiñámoslo antes, aquí poño un both, e se poñemos un both, isto significa que podemos ter, non sei se teño ainda así, para non ter que, xa, por fin, máximas ocorrencias un both é que pode estar ás veces que me dé a gana, que non hai un límite de veces que apareza, vale? Témolo por aquí escrito, máximas ocorrencias, mínimas ocorrencias, o elemento. As restriccións, xo vimos, está na páxina de abrir llave, pero o que vos dixen antes, eu podo definir un tipo de información, un tipo simple, ou que sea, un tipo simple. Sobre o tipo de dato podo poñer restriccións. Que restriccións? Pois mira, longitude, mínima longitud, máxima longitud, o patrón, que estos son moi importantes, xos miraremos, enumeración. Aquí tedes algún exemplo. Se eu quero definir un elemento nombre corto, que quero que me poidan meter string, así a cadea de texto, e quero que a máxima longitud sea 15, poñemos algo como isto. Pois mira, o que vai a vir no nombre corto vai ser un tipo simple, sobre os string con máxima longitude 15. Tamén pode ser sobre os valores. Por exemplo, aquí estou definindo un elemento idade, que é un tipo simple, un byte, o mínimo inclusive é 0, o máximo inclusivo é 3. Podemos facelo con enumeracións. As enumeracións é os valores que eu vou a permitir. Entón, estou definindo un tipo simple, string, con valor medio e valor superior. Cando me manden tipo de grau, significa que só vou a validar con estes dous tipos. Fixadvos que é unha restricción polo feito de que o tipo de grado por defecto vai a ser un tipo string, vai a ser texto, pero dentro dese texto non vou a permitir calquera cousa, só vou a permitir estos valores de aquí.
O seguinte que hai aquí xa sería traballar con patróns. Isto é super importante, as expresións regulares, xa teño falado delas, e vais a utilizar na maioría dos módulos do ciclo, vais a utilizar expresións regulares, eso xa vamos a ver nas seguintes nas seguintes clases. Bueno, entonces ahora xa para terminar, tamén xa vos aviso. No documento este, se andades pasando por documentos de teoría ás veces, falan de exercicios fan referencia a tarefa 2. Estos exercicios de la solución feitas na carpeta de recursos recursos complementarios ou recursos, non sei como se chama, perdón. Onde estamos? Na carpeta de recursos complementarios, onde estou vendo este documento. Temos a teoría que este documento temos unha serie de ejercicios denunciados que son os que fan referencia a este documento que estamos vendo agora. E aquí abaixo tedes as solucións. Se tedes dúdas, se queredes revisar e irlo revisando, estes en principio non nos vamos ver en clase porque non nos vai dar tempo a todo, pero bueno, tedes aquí simplemente para que sepades que en función de cando fala de tarefa 2 é que neste momento co que levades visto neste documento hacia atrás estaríamos en disposición de ir ver os exercicios que están na tarefa 2, das cales tedes as solucións. Recordadvos tamén que podedes mirar na página de abrir llave, tedes aquí exemplos sobre restricción, sobre numeración, sobre patróns. O dos patróns ímolo ver xa na seguinte clase. Nada, hasta aquí este pequeno resumen. Un saúdo.